Os sons das gaitas abriron a xornada ca que este martes culminaba o 38º Festival Internacional de Danza organizado pola Asociación Cultural Falcatrueiros de Monterroso, que este ano contou cunha achega económica da Deputación de 3.000 euros. Numeroso público, entre o que estaba a deputada de Turismo Pilar García Porto, asistiu a esta cita ca música tradicional que se celebrou na Cúpula monterrosina e que tamén contou ca participación do grupo colombiano Compañía Artística Crea Danza. O encontro incluiu un intercambio de agasallos entre falcatrueiros e a formación sudamericana como símbolo de unión da cultura, música e danza. Neste senso, a deputada de Turismo subliñou que este festival non ofrece só unha plataforma para o baile tradicional, sino que tamén serve para amosar a riqueza cultural que nos une o tempo que se establecen sinerxias interculturais. Pilar García Porto dixo ademais que esta colaboración se marca dentro da estrategia da Institución Provincial de Apoio aos Concellos e o Tecido Asociativo. Segundo afirmou, dende a Deputación apóstase por iniciativas como esta, que son a mellor maneira de dinamizar a vida social e económica das nosas vilas.